os investimentos tiñan que servir para mellorar a calidade de vida das nosas veciñas e veciños e convertirnos nunha grande referencia. E é que é o maior investimento na comarca en cada un dos concellos de toda a historia da Deputación de Pontevedra. O Plan Concellos estivo dotado nestes 6 anos con 17,4 millóns de euros, permitiu facer 133 obras, 131 actividades socioculturais e se crearon 388 empregos nestes 3 concellos. Aprobamos 2 plans extraordinarios. O Plan de Porrense, que era un plan que se podían presentar os concellos de menos de 50.000 habitantes para recuperar espacio público. E aprobamos outro plan, o Plan de Reequilibrio. Aquí só se podían presentar os de menos de 20.000 habitantes para que os concellos que teñen poucos recursos poideran construir novos equipamentos e dotacións. Para o 22-23 van a dispoñer estes 3 concellos de 5.058.264 euros, Gondomar 1.715.162, Nigrán 1.742.384 e Bayona 1.600.718 do Plan Concellos. E logo o Reacpón, o gran proxecto de reacción a Pontevedra. Gondomar vai a poder humanizar a Praza Rosalía de Castro, Nigrán a Rúa Otero Pedrallo e Bayona o Paseo Pinzón.